O Club Baloncesto Noia volve a organizar o 3x3 na rúa. Será na Alameda os días 21 e 22 deste mes de agosto. A actividade servirá ademais de homenaxe a Agustín Pérez Tinín, unha persoa moi vinculada ao club e por extensión ao baloncesto na localidade, falecido o pasado ano. Como ben sabedes, Tinín era non só un deportista do clube, sino que tamén era entrenador e formaba parte da directiva do club e que, polo tanto, no seu recoñecemento ao seu traballo, pois este memorial. O torneo consta dun total de 5 categorías. As habituais sub-12, sub-16 e senior sumaránselle tamén unha de pequerrechos ata 9 anos e outra na que tomarán parte os amigos de Tinín. Temos dúas categorías distintas ao que é o normal dun 3x3 en uso, que pode facer todo o mundo, que para os pequerrechos, que son os pequeniños, os menores de 9 anos, que terán actividades e partidos en función do número de rapaces que veñan, e despois temos unha categoría non competitiva que a denominamos como amigos de Tinín, pois eso, que vai ser para todos os excompañeiros, amigos e tal, que queiran vir con nós pois a esta celebración, pois que poidan xogar, que nos podamos xuntar, que podamos recordalo, chorar, o que haxa que facer e despois pois divertirnos un pouco, que como el, que era unha persona divertida e alegre, e bueno, nos gustaría recordarlo entre todos así. As inscripcións xa están abertas, podéndose realizar a través do correo electrónico do club cb.noia@hotmail.com. O prazo para inscribirse rematará o vindeiro mércores 17 de agosto. Dende a organización agardan unha participación similar á da última edición, na que, ademais de equipos locais, contou coa presenza de numerosos equipos de fora. Tamén agradecen a colaboración das distintas empresas e casas comerciais que colaboran coa iniciativa, aportando o seu grande area.